mar dos acordos que tomamos na Xunta de Portavoces que acabamos de celebrar, en a que basicamente abordamos a configuración da orde do día do pleno que ímos celebrar a vindeira semana, unha sesión plenaria na que comparecerá a petición propia o Conselleiro de Emprego, Comercio e Inmigración para dar conta do Plan Estratégico de Comercio 2025-2030. Un plan que foi aprobado onte no Consello da Xunta e que, como se informou, estará dotado con máis de 320 millóns de euros para modernizar, visibilizar e mellorar a competitividade do pequeno comercio galego. Un sector, sen dúbida, moi importante para o tecido económico galego ao estar integrado por máis de 32.000 establecementos, 32.000, somos a quinta comunidade autónoma con maior número de comercios, no que traballan alrededor de 110.000 persoas. A través de máis de 70 accións, este Plan Estratégico de Comercio, sobre o que o Conselleiro vai informar polo miúdo no pleno, busca blindar o futuro deste sector e garantir a súa competitividade. Dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular demandará en primeiro lugar que o Goberno de España atenda dunha vez as demandas de Galicia e presente de inmediato o plan director do Corredor Atlántico con datas, cifras detalladas e prazos definidos para a execución das obras. Seguimos á espera de que o Goberno de Pedro Sánchez detalle as obras previstas no Corredor Atlántico e o horizonte temporal para a súa execución, pero os seus incumprimentos respecto a esta infraestructura, sen dúbida, fundamental para o desenvolvemento económico e social de Galicia, garantindo unha conexión eficiente co resto de España e de Europa, van máis aló, xa que descoñecemos a composición e o funcionamento do grupo de traballo creado para o desenvolvemento deste proxecto, tampouco hai noticias sobre o nomamento do interlocutor do Goberno galego con Renfe para que dea cumprida información sobre as incidencias e os avances en infraestructuras ferroviarias, e que dicir da saída sur de Vigo, unha infraestructura estratégica para a conexión con Portugal, que non se prevé a súa finalización, seguindo as últimas estimacións polo estado actual das obras, ata finais de 2034. Son todas estas demandas sensatas que pedimos ao Goberno central e que esperamos conten co apoio maioritario do Parlamento galego no vindeiro pleno. Tamén relacionado co transporte ferroviario, unha das nosas preguntas ao Goberno galego, xa que queremos coñecer a súa valoración sobre a precariedade que presentan os servicios ferroviarios que existen en Galicia e que pacientemente sufren os usuarios. Logo de que a día de hoxe aínda non se repuxeran todos os servicios eliminados durante a pandemia da COVID-19, nin se ampliara a oferta de prazas e de persoal, nin se incrementaran os servicios de alta velocidade, nin se estean a cometer as melloras para a modernización das instalacións e dos trens, nin, por desgracia, se este a impulsar a intermodalidade. A segunda das nosas proposicións non de lei ten que ver coa distribución por parte do Goberno de España dos migrantes menores non acompañados. En concreto, pedimos ao Goberno do señor Sánchez diálogo e negociación con todas as comunidades autónomas para que se poida prestar a mellor atención a estes menores e que a decisión da distribución dos mesmos non se adopte, como así se fixo, logo dun acordo bilateral entre o Goberno central e os independentistas cataláns, que, en resumidas contas, dos 4.000 migrantes menores que se deben distribuir en toda España, a Galicia corresponderíanlle 326 e a Cataluña únicamente 26. A parte deste novo trato de favor do Goberno do señor Sánchez ao independentismo catalán e, ademais, tratar estes menores dun xeito que nos parece pouco respetuoso, a chegada destes 326 novos menores a Galicia suporía un gasto anual superior aos 30 millóns de euros, o que supón alrededor dos 100.000 euros por neno, o que fai, sen dúbida, imprescindible un aporte de financiamento por parte do Goberno central para que as arcas galegas non se vexan prexudicadas por esta decisión. Galicia está disposta a cumprir a legislación vixente e, por suposto, vai ter o máximo interés en garantir o benestar necesario para todos estes menores. Pero para isto pedimos planificación e, como non pode ser outro xeito, a dotación dos fondos necesarios, porque resulta clarísimamente insuficiente eses 100 millóns de euros que o Goberno de Pedro Sánchez destinará para repartir entre todas as comunidades autónomas para a atención deses menores.
Lembrar que a comunidade galega se acolle neste momento a 273 migrantes menores, o que supón que o noso sistema de protección autonómico xa este cunha sobreocupación do 108%, e que a chegada deses 326 menores incrementaría esta xa preocupante situación, ademais de complicar sensiblemente a prestación das atencións e servicios dos que, sen dúbida, son merecentes. E xa para rematar, ademais da pregunta sobre a situación do sector ferroviario de Galicia, que expoñía antes, o Grupo Popular vai pedir a valoración do Goberno sobre outras dúas cuestións. A primeira delas está relacionada coa previsións existentes para dar unha solución enerxética aos proxectos industriais estratégicos de Galicia. Porque coa planificación actual quedan fora de proxectos que precisan case 1.200 megavatios adicionais para garantir a súa posta en marcha e a súa viabilidade, e que constitúen proxectos industriais relevantes en ámbitos estratégicos da nosa economía como os biocarburantes ou a fabricación de hidróxeno e amoníaco. Pero que ademais resulta fundamental implementar nova infraestructura eléctrica que permita evacuar toda a electricidade xerada en Galicia a partir de fontes renovables, o que tamén facilitaría dar servicio a eses proxectos que teñen ou que van a ter un forte consumo eléctrico. Por último, ímonos interesar polas medidas que ten pensado poñer en marcha a Consellería de Sanidade para mellorar as instalacións do Hospital Materno-Infantil de Ourense de plena actualidade logo do derrubamento parcial dunha parte do teito na terceira planta deste centro sanitario e, polo tanto, queremos que é unha boa oportunidade para que o Goberno informe sobre as actuacións que vai facer para corrixir esa situación. E, pola miña parte, non teño máis que engadir, simplemente poñerme a vosa disposición por se queredes formular algunha pregunta sobre este ou calquer outro asunto. Tanto o Grupo BNG como do PSOE van a preguntar ao presidente pola situación da sanidade. O domingo hai unha manifestación convocada, non sei se dende o PP creen que non se pode mellorar a situación da sanidade. Permanentemente. Nos non só creemos que se pode mellorar, traballamos por mellorar a sanidade galega dende o primeiro día no que o Partido Popular chegou ao goberno, alá por 2009, e o faremos até o último día no que nos corresponda, que eu agardo que sexa dentro de moitos anos. Pero facemos cada día. Eu creo que é un obxectivo fundamental e irrenunciable deste goberno. E é máis, creo que conseguimos melloras importantes. Cando algúns dos convocantes desa manifestación elaboran rankings valorando a sanidade de todas as comunidades, incluída a galega, compre recordar que cando chegamos ao goberno, Galicia a catalogaban os convocantes da manifestación como a terceira peor sanidade de España. A terceira peor. E hoxe, esos mesmos convocantes, no seu último informe, a sitúan como a sexta mellor. Así que entendo que poden ser críticos coa actuación do goberno galego, que, como digo, sempre ten ámbitos de mellora, pero estou seguro de que se alegrarán de que teñamos mellorado tanto no contexto xeral da sanidade española. E, dende logo, poden ter a completa seguridade de que vamos a seguir traballando para ascender cada día máis nese ranking, hasta ofrecer unha sanidade perfecta, que é o que nos gustaría ofrecerlle aos galegos. Como a perfección é difícil de alcanzar, traballamos cada día por ofrecerlle a mellor sanidade posible. E, dende logo, creo que temos unha sanidade da que nos podemos sentir francamente orgullosos, con todo o marxe de mellora que poida ter. Sobre a sanción que nos falaba agora o Grupo do BNG para recibir nomeados no Parlamento, falaba que o portavoz Soraya Rodríguez de que quere utilizar o Parlamento como se fose a súa lei. Que opina? Opino que non estuvo atenta ao debate na xunta de portavoces. En primeiro lugar, non é unha sanción. Son medidas que toma o goberno, que toma o goberno do Parlamento, neste caso o seu presidente, e que neste caso, ademais hai que decir unha cousa, foron anunciadas a todos os grupos no ano 2013 e, polo tanto, se levan aplicando a todos os grupos dende o ano 2013. Non é unha sanción,
É unha medida que ten que adoptar o presidente. E, por último, e xa para, creo que, eliminar toda a dúbida respecto disto, non é unha diferencia ou unha discrepancia entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Nacionalista. Non, non. É unha discrepancia do Grupo Nacionalista coa totalidade dos grupos representados nesta casa. O BNG ten unha interpretación de como se debe, digamos, dirixir o normal funcionamento do Parlamento de Galicia, que non coincide coa de ningún dos grupos que agogamos por manter, digamos, pois unha relación normalizada entre os grupos e dos grupos coa presidencia e a mesa desta casa, que, en definitiva, a quen lle corresponde gobernar pois os designios da mesma. Lamento que a señora Rodil non entendera esta cuestión, pero estou seguro que despois desta explicación a terá un pouco máis clara. Algúna cousa máis? Pois moitas gracias.